Armariz, en Nogueira de Ramuín, celebrou de novo este 2025 a súa cuarta Irmandade de Entroidos. Este encontro tan especial reúne, unha vez rematadas as festas, as representacións de varios entroidos de Galicia e tamén moitos visitantes que desexan presenciar esta manifestación artística popular tan arraigada na tradición galega. Nesta edición participaron os farrumecos de Sobradelo, as bonitas de Sande e o folión de Vilariño de Conso, os follateiros de Lobios, os felos e madamas de Esbos e o entroido de Campo Becerros. As persoas participantes, ataviadas cos traxes típicos dos seus entroidos, reuníronse na entrada de Armariz para presentarse e facer a súa entrada. Os follateiros de Lobios lucen vistosos traxes e máscaras feitas con follato, trozos de carozos e grans de millo, cosidos ou pegados tradicionalmente sobre farrapos vellos a xeito de adorno, como nos contan. Somos os follateiros e vimos dende o Xurés, vestidiños de follatos dende a cabeza dos pés. Recuperamos da tradición oral no ano 2018 este traxe que se facía pondolle follatos aos farrapos. Eran moi feos, estaban todos rotos e o único material que había era materia natural, o millo. Por eso, os follatos se aproveitaban para decorar farrapos, poder sair a correr entroido e celebrar esta festa de creación de estación. As bonitas de Sande visten uns vistosos mantóns de manira sobre calzóns e blusas brancas. As saias que visten son un dos exemplos da habilidade dos galegos para a reciclaxe e o aproveitamento, xa que tradicionalmente foron feitas coas esquinas dun cobertor. Un dos elementos máis singulares da súa vestimenta é a máscara confeccionada con malla metálica traballada para moldarse a cara do seu portador e posteriormente decorada cuns ollos, boca e nariz de vivas cores. Os selos de Esbos son figuras emblemáticas do entroido galego, especialmente na comarca de Ourense. Estes personaxes destacan pola súa vestimenta colorida e as súas máscaras confeccionadas con cartón ou coiro e decoradas habitualmente con motivos animais. O seu traxe está composto por unha chaqueta e pantalón adornados con cintas de cores vivas, complementados cun cinto do que colgan chocas que reson ao seu paso e que tiña a función de escorrentar aos lobos que acudían a facer presa no gado dos pastores. A máscara que facíamos nós artesanalmente, é de cartón, moi antiga, e a conservámola. As tradicións, andar por aí aos galineiros, sair huevos, comer huevos, e fazer trastadas. Fazer trastadas e andar de todo. Cantos anos facendo entroido? Moitos. Era un niniño eu. Tempos aquí mellor da hora. Había moita armonía. Eu penso que había máis armonía antes que agora. O folión de Vilariño de Conso está composto por grupos de veciños e veciñas que percorren as rúas tocando instrumentos como bombos, aixadas e gadañas, creando un ritmo característico que resoa en cada recuncho da vila. Cada aldea do municipio ten o seu propio folión, cun son único que se transmite de xeración en xeración, reflectindo a identidade e o orgullo de cada comunidade. Á frente do folión van os boteiros dirixindo a comitiva e interpretando unhas curiosas danzas ao compás da música. Os farrumecos son as figuras do entroido de Sobradelo, no concello de Xunqueira de Ambía. A súa orixe remóntase a tempos antigos, pero a tradición perdeuse durante décadas ata que foi recuperada en 2017 grazas ao esforzo da Asociación Cultural do Sobradelo do Tangaraño e a colaboración da veciñanza. A vestimenta dos farrumecos caracterízase por roupas rechamantes e variadas que inclúen lazos, capas, panos, gabardinas, colchas ou mandís.
Para preservar o anonimato, cobren o rostro cun pano branco ou cunha carauta e adoitan levar cebolas e allos pendurados, engadindo un toque supersticioso ao seu atuendo. Adícanse nas súas saídas a facer falcatruadas cambiando cousas de sitio, impedindo a vida normal da veciñanza, petando nas portas e, en xeral, facendo burra da xente para as risas de todos. Campo Becerros, en Castrelo do Val, ten unha das celebracións máis destacadas do Entroido galego caracterizada pola súa riqueza cultural e a participación activa da comunidade. Os seus personaxes principais son os peliqueiros e parranfóns, as madamas e a vaca. Os peliqueiros son as figuras centrais do Entroido de Campo Becerros. Vestidos con traxes coloridos e máscaras elaboradas, percorren as rúas mantendo a orde e animando a festa. As madamas son as figuras femininas que xunto cos galáns engalanan o Entroido con danzas e vestimentas tradicionais. Estos 6 entroidos galegos, xunto con outros de outros lugares que siguen vivos a día de hoxe, perpetúan a tradición e aseguran o futuro do noso patrimonio.